Ola, que tal amigos? Benvidos a Tradigaita. No vídeo de hoxe voltamos coa sección de Descubrindo Músicas, na cal, como podestes ver na portada, vamos a presentarvos este maravilloso traballo de Suso Ascariz, a gaita na terra de Melide. Pero antes de comenzar, permitideme que vos conte un par de novidades que temos aquí en Tradigaita. A primeira delas é que Tradigaita, xunto co Obradoiro de Gaita Xeroca, organiza o primeiro curso de técnica de gaita galega que será impartido por un servidor o próximo día 25 de setembro deste 2021 no Obradoiro de Gaita Xeroca, que está a nada, 10 minutiños de Santiago de Compostela. Si te queres anotar ao curso ou queres solicitar máis información, podes facelo a través do noso Facebook mediante unha mensaxe directa, ou, se o prefires, podes enviarnos un WhatsApp, darnos unha chamadiña no noso número de teléfono ou enviarnos un correo electrónico. Para iso, deixoche toda a información para que poidas contactar con nós na caixa de descripción. E, por último, simplemente me queda dicirche que do mesmo xeito que acabamos de iniciar o curso aquí en Ourense, tamén o vamos a facer no mes de outubro en Santiago de Compostela. Así que, se che queda un pouco a desmán vir ata Ourense para recibir clases presenciais, agora vas poder facelo tamén en Santiago de Compostela. O mesmo que para o curso, se necesitas un pouquiño máis de información, podes facelo a través das nosas redes sociais ou a través do noso mail ou do noso número de teléfono. Quédache aquí na descripción. E agora sí que sí, vamos a ir hasta Melide, que nos está agardando Suso Ascariz para presentarnos este maravilloso traballo. Pero antes de facelo, permíteme darlle as gracias ao Museo da Terra de Melide, que nos tratou maravillosamente e que nos permitiu facer esta pequena reportaxe no seu museo. Ola Suso, que tal? Moitas gracias por participar en Tradigaita. Moitas gracias por convidarme. Bueno, xe estamos aquí para presentar o teu traballo A Gaita na Terra de Melide e gustaríame que nos contaras un pouquiño como surxiu este proxecto. Bueno, este traballo empecé un pouquiño co afán de formarme uns aspectos históricos que estuveran relacionados ca gaita na comarca da Terra de Melide, xa que non había prácticamente nada publicado, hasta que me vin cun traballo bastante consistente e decidín que tiñen que compartilo, xa que eu son da idea de que este tipo de legado que é de todos, pois debemos espallalo e compartilo entre todos. Comentas que non había prácticamente nada sobre a gaita aquí nestas terras. Como foi ese proceso de reunir toda a información? Bastante lento e laborioso. Foi, bueno, pues, diríache que un pouquiño aos poucos. É un traballo que xa levo 4 anos traballando con el, e a base de ir recoller a moitas casas, de moita xente que tuvo a ben pasar os seus arquivos, que gravaran anos atrás, e un pouquiño buscando toda a información que podía en libros a pouca que había desta zona. Dentro do libro incluímos non solamente agrupacións, sino tamén gaiteiros que quizás, se non fora polas recollidas que fixeches e polo material que che cederon, prácticamente estarían esquecidos. Sí, para min esa é quizás a parte máis importante do libro, xa que é poñer en valor a todos eses gaiteiros do rural que tanto nos deixaron e tanto nos aportaron os gaiteiros que vimos despois. Ben, ademais, incluís unha escolma de 60 partituras no libro. E, ademais, dentro desas 60 partituras quixeches por o teu grau de area e incluís 4 muñeiras de factura propia. Sí, bueno, como gaiteiro que son e que me gusta tocar, pois apetecíame gravar algo. Entonces, pois decidín compoñer e dedicarlle unha muñeira a cada un dos 4 concellos que forman a Terra de Melide. Falando deses 4 concellos, contame un pouquiño que características teñen cada un musicalmente. Musicalmente, dividiría un pouquiño en dous, o que son os concellos como Sobrado dos Monxes e Toques, que son máis da montaña, Melide e Santiso, que tiran cara ao val. En Sobrado, en Toques, tiñan os gaiteiros un tocar moito máis vivo, e, por exemplo, na zona de Melide de Santiso xa tiñan un tocar máis pousado. Despois, a maioría deles, ou todos, case podría dicir que tocaban en pechado, algo que se perdeu nesta comarca tamén. Bueno, vexo que tras contigo unha gaita característica aquí da Terra de Melide. Cóntame, que ten de especial e de diferente con respecto ao resto de gaitas que podemos atopar? Bueno, é esta gaita de galleto, de 4 voces, como é coñecida. O que ten de especial un pouquiño así, que é que tanto o ronquillo como a ronqueta salen da mesma peza, como podedes ver, dai o seu nome a gaita de galleto. Despois tamén ten de especial de que era unha gaita que se construía e tocábase polos gaiteiros das terras do medio, de Terra de Melide, Arzúa e Friol.
Xa para ir rematando, se queredes adquirir este maravilloso traballo, simplemente vostedes que poñen en contacto con Suso a través do seu Facebook A Gaita na Terra de Melide, enviádelle unha mensaxiña e el vos fará chegar este maravilloso libro. Ademais, tamén se queredes podedelo adquirir nestas librerías que vos aparecen por aquí en pantalla. E xa por último, a min solamente me queda decirvos que visitedes as nosas redes sociais, que visitedes a nosa páxina web e que, como sempre, vémonos no próximo vídeo.